Bos días, nenos e nenas do cole de Caión. Aquí estamos de novo con unha nova entrega dos libros da serie Pequeña e Grande. Neste caso, imos a falar dunha muller extraordinaria que se chama María Montessori. Un dos libros que temos na nosa biblioteca do cole. Estades preparados? Imos aló. María era unha nena italiana con ganas de aprender a todas horas. Seus pais pensaban que algún día sería unha gran profesora. Pero María pensaba que o colexio era un lugar moi aburrido e inventaba xogos para que aprender fora máis divertido. Acabou a escola e seguiu adiante sen perder un minuto. María era a única rapaza que iba a clase no seu instituto. Tamén foi a primeira muller italiana que estudiou menciña. Quería dar unha visión máis feminina de aquela disciplina. Os seus compañeiros pensaban que era estrano ir a clase cunha señorita. María estudaba anatomía soa e con unha paciencia infinita. Comezou a traballar nunha clínica mental como asistente. Alí vivían moitos nenos nun ambiente moi deprimente. María decidiu ocuparse ela soíña de todos aqueles meniños. Recetoulles un tratamento a base de xogos e moito agarimo. Diseñou puzzles e contas cos que espertar a súa curiosidade e invitoulles a descubrir cada día algo novo en total liberdade. María decidiu abrir un colexio onde aprender de forma sinxela. Alí as mesas eran do tamaño dos nenos e tamén as cadeiras. Empregaba xogos de números e letras para enseñar a contar e a ler. E inventaba contos incribles para que fora máis sinxelo aprender. María escribiu moitos libros sobre o seu método de ensinanza e os profesores de todo o mundo escoitábana con esperanza. Pronto as escolas de María multiplicáronse polo mundo todo. Hasta na afastada India os nenos aprendían a través do xogo. A pequena María axudounos a todos a aprender un pouco máis e a convertirnos nos mellores adultos que existirán xamais. E colorín colorado, este conto desta muller extraordinaria está rematado. Se queredes seguir coñecendo a mulleres extraordinarias, tedes aquí un montón de libros que vos poden interesar. Moitos deles están na nosa biblioteca Ión do cole. Deica outra, neniños e neniñas do cole de Caión.